Adela, que faz aquí? Esperaba un recibimento máis cálido pola sorpresa. Ti sempre és benvida, pero non te esperaba nin no meu despacho nin tan cedo. Ademais, sí que últimamente non che gusta madrugar. Será a culpa túa. Bueno, se queres aproveitamos a visita e deitámonos máis cedo esta noite. Creo que non vai poder ser. Por? A min tampouco me gustan as visitas sorpresa. E menos cando se coan dentro da miña casa. Que pasou? Roubaronche? Iso é o curioso, que o ladrón non levou nada, pero sei o que buscaba. E que buscaba? Un informe antigo que lle causaría moitos problemas se sae a luz. Por sorte non deu con el. Por sorte, para min. Penso que crees que teño algo que ver. Será porque me quitaches do bolso as chaves da casa? Adela, non son un vulgar carterista. O despacho só te converte nun ladrón con ínfulas que, por certo, sabe ben pouco de moda feminina. Devolvíchesme as chaves, pero o bolso non era o mesmo. Nunca entenderei por que as mulleres precisades tantos bolsos. Entón recoñécelo. Adela, eu pasei a noite contigo. E a túa filla con Mónica e Raúl. Moi oportuno sacarnos a todos da casa. Os dous temos coartada. Supoño que non pensarás denunciarme. Debería facelo. E entregarlle ese informe a un abogado con interese no caso. Se cadra coñeces algún. Se o faz, salpicarás a Porto Abrente e a Gaspar. Por iso mesmo, precisamente, debiches confiar en que non o utilizaría.